colocar aí o que está correcto do que non, o que é beleza do que non é beleza, o significado orixinal, dese, significado falso, é feo, é incorrecto, ofensivo, que ademais neste caso, perxudica o país, perxudica a nosa memoria colectiva, si, e perxudica, tamén a imaxe que nós damos hoxe de nós, coma pobo, e da nosa cultura, e que o poñían de forma a percepción, tamén histórica de toda a nación.